Non veñen máis. Pero vai sobrar mesa, vai sobrar comida, vai sobrar todo. Ahora sí que estamos todos. Ya está ido. Fíjate que quería, pero tanto, no contenté. Te chico pasado. Rita fala moito, pero tan pronto está a cámara, cada caladiña. Pois marcha a cámara e di, pois vou guardar esta mañá. Polas mañás, os que máis traballo lles custa despertar son os nenos, Lisette e Marcos. Por contra, o que sempre esperta de bo humor é Rus, o cachorro. Non hai que no pare. Non me marches cas zapatillas, Rus. Rus. ¿Y qué me la das igual? A ver, dame a zapatilla. Que es un gitano. Siempre tes ganas de xogar. É o teu traballo. ¿Qué haces? ¿Pero qué haces? Antiflas. Uy, ahora sí. A ver, Rus, veña. Deixa. No me dejan pegar. Bueno, para, Rus. Ala, deixa lavar a cara ao neno, veña, para un pouco. Aquí no va. Pronto empeza, muchacho. Tareas para hoy. Estimadas familias, hoxe os homes farán un dos traballos máis habituales dos labregos de 1906, ir á sega do trigo. Irán todos xuntos Carlos, José, Martín, Lorenzo e Víctor. Despois do traballo agárdavos unha pequena sorpresa. Ai, as sorpresas. Como os homes estarán todo o día fora, as mulleres terán que asumir todas as tarefas da casa, desde sacar os animais aos pastos e cuidalos ata as labores domésticas habituais. Desta vez imos facer un análise global de cada unha das familias sin personalizar os comentarios. A familia Peñares recibeu un duro informe veterinario sobre o cuidado dos animais e, aínda que as cousas xa se aclararon entre os Peña e Enrique, o certo é que o cuidado do gando era claramente mellorable. Os González Lema confirmaron unha excelente progresión e remontaron varias dificultades imprevistas con moi bo talante. Bueno. Mellorando en organización e supliron certas carencias a base dun enorme esforzo e moito traballo. Está ben. Está ben, o único talante, non sei exactamente que quer decir talante. Ni que carencias teñen. E que carencias, tamén, claro. Andan a berrar e a meter bulla e a todos os males teño eu culpa de todos os males que teñen eles. Todos os males que teñen eles teño eu culpa. Entonces, que coño de talante? Será talante o rollo que ten Víctor, non? Non será eso, talante, o rollo que ten. Non é talante, é talento. O programa enviou un informe sobre a situación das dúas casas. Os Peña reaccionaron con enfado e van revelar certos detalles sobre os González. O programa empeza a sospeitar que algo non marcha ben nas casas. Entón hai que falar todo o que se sabe. Aquelo de arriba das casas. Desde as primeiras semanas, non? Eu non quero entrar nesas cousas, non? Eu ya cerrar con... Sí, non digo nada. Que veñamos amigos...
non mira para nadie, a súa irmán que veu por aquí, a irmán de Moreno, Os amigos de Berto, Pois levaremos o pouco a misa, a pedra de fiar. Levaremos tamén as que vos chamades Imos, pouciños. pero hai que lavar esta Voy a ver, ¿vale? Xa vou vivendo eu tamén. Toma o teléfono, porque vos pasa algo que chamades. ben, xa chamamos de nos pasado. Os homes marchan segar o trigo. Hai 100 anos os labregos galegos viaxaban aos campos de Castela para traballar na sega. Hoxe non terán que ir tan lonxe. Será nun campo de trigo perto das casas. A imaxe do trigal é case idílica con todos os homes traballando xuntos. Pero cando nos achegamos a eles, a cousa cambia. Non colles moita cantidad, Martín. Senón, sabes que rei. Carlos vai máis rápido que os demais. De novo aparecen as diferenzas entre os concursantes. Podes por aí por fora, se queres? No, tranquilo. Non colles por aí, non te escuchas. Sí, pero ti non me entendes os outros. Os que van de lado teñen que diante. Bueno. Pois fai ti como ves. A mí non igual, eu estou... A mí non igual, fai ti como ves. Eu vou podar por aquí, despois podarei por donde pode, exacto. Que non adelantan nada, entonces os que van diante teñen que ir adelantados para diante, para que os que veñen detrás non estorbarse uns aos outros. E se non adelantan, pois teño que parar, e pois por encima, en vez de adelantar, métenseme para o meu, deixame un renglón pequeniño, e non adelantan, entonces non podo facer, pero ou empezan baixo outra vez. Cousas de eu como paso del olímpicamente. Dixen, vai, se tes programa, pois vou por outro lado, dame igual, pai. O que ves, como se queres ir para atrás, de que non me mola estar al lado dele, está claro. Non me gusta estar cando está ele. Gaje do oficio. Mentres os homes segan o trigo, as mulleres traballan o liño. En 1906 era a materia prima básica para facer roupa e tecidos. Veña, todas a un. 1, 2, 3, 4. Despois da sega do trigo, os homes reciben unha agradable sorpresa. Van tomar unhas cuncas a unha taberna, o máis puro estilo dos labregos do século pasado. Aí tes viña, se queres. Aínda que beben xuntos, continúan as tensións entre eles. As mulleres seguen facéndose cargo dos traballos do día. Teñen que facelo todo elas. Sonia vai a un manancial coller auga. A rapaza dos González está a ter un día moi esforzado. Sen os homes na casa, ela é a única axuda que ten súa nai.
e durante toda a mañá terá que multiplicarse para facer con ela todas as tarefas da casa. Se a vida de hai 100 anos estaba baseada en xornadas de sol a sol, os máis novos, como a Sonia, son os que máis o notan. Ningún deles estaba afeito a tanto traballo. A ver, Loret. Os homes empezan a esquecer disputas e a pasalo ben. Oye, pois ali tiña gana eu de tomar unha cervecita. Que ben, unha cerveciña moi agradecido, sí, señor. Bebe que non hai que conducir. O carro, as vacas xa saben o camiño. Oye, as mulleres estarán pensando, esos homens estarán traballando aí ao sol, como desgraciados, hasta lle daremos pena e todo. A ver se non lle escapa a Jodini, que pola noite non escapa o menos. A José preocúpalle que as mulleres teñan que facer as tarefas dos homes, como sacar os animais. Bueno, o carneiro a veces pega uns tiróns que é peligroso. Peligroso non, pero pode tirarse. En serio, por isto que pode tirar, pode enganchar na corda, coiche un dedo con aquela historia. Home, sí, pero eu creo que mamá é... Non está feita, non colego. Pero... Non sabe que non coñece o animal. Sí. ¡Ay, mi mamá! Espera, tranquilo. Más largo. Así. Dalle aí 3 nudos e xa está. Ahora vamos a empezar aquí. Que foi? Portouse ben, tiñalle medo. A mí nunca me pegó. Tira como un demonio. ¿Cómo no pasa nada? Cuidado si te tira, que ten moita forza. No pasa nada, ¿no ves? Vamos. E comer algo aquí? Sí, aí ten máis que comer, ali solo ten terra, borracha. Depois hai que ir a vigilarlos. No, pero estes non se envolven como as vacas, non? Sí. As mulleres amañáronse ben e o rabaño xa está amarrado. Miudiño, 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 o que eu traio, traio unha borracheira de lío que auga non quero mirar. Mira, Marusiña, mira, mira como vengo. Papá, Víctor, Martín. Os homes cantan Mira como veño, pero vir non veñen. As mulleres esperan por eles sen saber que están na taberna. Pensan que seguen traballando no campo de trigo. Baila miña Maruxa, sí, baila na punta do pé, baila na punta do pé, baila na palma da man. Baila miña Maruxa, sí, baila se queres bailar. ¡Ay, carbonero! Reposa, e non me toque naquela cousa. Posa, xiña, e non me toque naquela cousiña. E non vai dir. Pouso. Xa pousou, xa frase, pousou. Agora temos que esperar.
pouco se te queima, nené. Ai. Está un pouco quente xa. A ver. Ten sal, non ten sal, como está? Non ten sal. Non ten sal? A ver, está. A comenzar tomando con... Xa está, non lle botes máis. Así é máis delgadinho. Bueno, non te queixes. Non te queixes, Aproveitando estes momentos de espera das mulleres, o programa vaille facer unha entrevista a Alicia. Pero no medio dunha pregunta, Momentos. óense voces ao lonxe. Xa máis dos maiores. Dañen aí os homes. O regreso dos homes é todo un espectáculo musical. Ves que contentos ven. Mami, pervertíronnos. Bueno, venes. Eles fixeron todos os estragos. De la cárcel es para bailar el rock. Todo el mundo baila. Yeah, yeah, yeah. Son as que faltan, Alicia e Sonia. Pasaches por a galerta. Que non se deixaba apañar, que era duro como condenado. Era duro e traía viño polo medio. Que pasou? Este pasou tomar a cousa, Ui, que non tomou. Que deixaste tomar. Solo viño. No, solo había viño, pero sabíalle dulce, Non sabía viño, sabíalle dulce. Pero más ben era mal. Isto, o traballo que fixamos hoxe, moi ben feito. Sin problema ningún. Así todos os días, Non hai problema firmaba ningún. directo. Toma. Traballamos así todos os días. Non nos lo vedes tanto traballar tantas veces, O porque non sei. o regalo era este, joder. En Claro, plan, sorpresa. a sorpresa. Sorpresa. Metendo bulime pa dentro, veña. Mira que son desconsiderado. Moi bo. É bulime. Non é colla, é bulime. A verdade é que hoxe... Ahora típica de... Dounos pa degustar o que había. Bueno, é algo de recordo trouxe. Si xa non ven. Non hai problema. Cando pase... Recordo, Vamos a dar 10 chupitos para la... Esta é auga mineral, natural, totalmente desinfectada. Moi ben. Pero que contento veñen. Del niño Así que demos máis comida para nós. Esos años. ya ganó que... Queremos máis comida para nós. Y un bachito de chiveta, chivichupa la chaveta, anda chavi, chivichupa, bota la chaveta. Queríamos comer más do que había, pero do que había, pues tuvimos que conformar. Dentro do que cabe, pues era ben. Que é isto? Eso é aguardente, ma. Non me vas a... No. Xa é que aguardente. Que iba, non? Que esos efectos notan os dedos, ves? Eso foi un recordo que levei da liga que As operadora... vaciñas foron poucas, pero eu creo que tenes falta de ir dormir a siesta o manequiño. No, sí. Os homes van dormir unha sesta reparadora. Cando espertan, a festa e a alegría desapareceu. Vin que Víctor lle roubou unha botelliña de caña pequeniña que nos puxeron ali co café. Cando chegou, quitou no bolsillo. Era unha botelliña pequeniña de cristal donde tiña a caña. Dixo eu que con todo o seu talante rouboulle a botelliña ese de caña. Dixo eu porque queres a botelliña, porque se ti estás moi necesitado e roubas algo que tes necesidade, pois non entendería. Pero roubar por roubar, aunque non me conocera nadie, tampouco teño por que quedar mal por culpa deles. Entonces eu o que vos pediría, se facedelo o favor, se podedes pedirlle a botella, devolverlle, porque que rouben eles pola súa conta vale, pero que me metan a mí na pandilla de roubar, o sultoño do bar non sabe se lle roubei eu ou se lle roubou o outro, ou se todos eran amigos meus.
con estes amigos xa non necesitan amigos. A mí non me gusta iso. En primeiro lugar, xa non me gusta que beba, porque non se controla. En segundo lugar, claro que non me gusta que roube. Non me gusta que roube nada en absoluto. Eu non son partidario dese tema. Eu que che podo decir, que non son partidario. Non queda máis remedio que seguir traballando xuntos. Todos se unen para mallar o trigo e separar así o gran da palla. Aí está moi bo, pa, con estrés. Tama. Quen está rebatendo? Ah! A xornada vai acabando, pero algo está a punto de cambiar as cousas en 1906. Despois dos problemas e discusións que houbo entre as dúas familias, Sara decide falar e revelar os segredos dos González. Vamos, é que son cosas que eu non contaría si eles non fixeran o que fan. Pero bueno, si eles se fan bulla, pois mira, eu tamén teño lengua. Porque Carlos prometeu que iba a calar a boca, pero eu non prometín nada. Eu sei que van moitas veces a casa das veciñas. Porque eu estar colgando a roupa e o ir a Martín arriba falando cos veciños, entendes? Chamándolle e tal. Eu non quero dicir nada porque todos tendremos que rascar, pero bueno, tampouco vexo lógico que vayas a casa da veciña e viñas con naranxas e con plátanos. O domingo antes da feira de Betanzos viñeron os amigos de Víctor. O guardia non os deixou falar con eles. E despois foron a Betanzos. Non che parece raro tamén? Eu tardo moito en enfadarme, pero cando me enfado tamén me enfado, Tamén sei que foi a casa da veciña a chamar por teléfono a súa irmán para que viñera a traerlle un saco con comida. Pero diños, non? Que fame pasa. Eso, vendo nós, non vendo nós, xa dixe cosas que non quería decir. Os Peña aseguran que os González romperon a regra principal do concurso, que di que nas casas non se poden meter produtos actuais e que as familias deben vivir da súa horta e do gando, como en 1906. Os Peña aseguran que os seus veciños fixeron trampa, unha acusación que haberá que aclarar de contar. Eu non vou dicir nada. De tratos? Para traer comida. No. Estás mal cojonando, pero... No, trampa ninguna. Chamar por teléfono. Que non vas mentir, que te van cazar. Que eu sei que te van cazar, que eres un mentir. Pero quero dicir algo. Eu decir a mi chivei. Eu tampouco me chivei. E se non é hora que ti tampouco te chivaste comigo.